Comeza por A, disposición do espírito que leva a actuar ou acometer calquera empresa sen temor aos perigos ou dificultades. Afouteza. Comeza por B, demostración de afecto ou amor que se fai tocando a alguén cos labios pechados. Bico. Comeza por C, homenaxeado este ano no Día das Letras Galegas. Carballo Calero. Comeza por D, ferramenta para aparafusar ou desaparafusar. Desparafusador. Comeza por E, diversión buliciosa e exaxerada. Esmorga. Comeza por F, reunión nocturna de xente para divertirse, cantar e bailar. Festa. Comeza por G, cetáceo mariño da familia dos delfínidos de 2 a 3 metros de lonxitude. Golfiño. Comeza pola H, cousa ou conxunto de cousas legadas en testamento. Herdanza. Comeza polo I, nome do príncipe das bateas. Iago. Comeza por K, nome dun defensa galego do Celta. Kevin. Comeza por L, peza do vestiario para cubrir a man xeralmente dedo por dedo. Luva. Comeza por M, canción popular, eche un andar. Miudiño. Comeza por N, festa que se celebra o 25 de decembro. Nadal. Contén o ñ, cría da centola. Pasoberba. Comeza por O, humidade do aire que, co frío da noite, se condensa e se deposita en pingas pequenas. Orballo. Comeza por P, cefalópodo de corpo globoso e oito brazos ou tentáculos con dúas filas de ventosas. Polbo. Comeza por Q, bebida característica de Galicia que se fai queimando augardente e azucre. Queimada. Comeza por R, canción popular cantada pola afección do Celta. Rianxeira. Comeza por S, persoa que sente unha grande afección por un equipo en particular. Siareiro. Comeza por T, utensilio de cociña metálico de forma redonda no que se friten os alimentos. Tixola. Contén a U, berro agudo, forte e prolongado que se emite en sinal de alegría nas festas e foliadas. Pasoberba. Comeza por V, insecto co abdome de forma alongada formado por aneis que emiten luz na escuridade. Vagalume. Comeza por X, que fai ben as cousas, que ten habilidade. Xeitoso. E comeza por Z, instrumento musical de corda con teclado. Pasoberba. Ok. Listo, sí, ¿no? Listo. No hai segunda ronda. E que siga pasando verba aí. Pase verba, sí, que ata mañá. A que hora tes que volver mañán? Con que diga paso verba xa está, xa póñome en bucle, xa está. Con que diga unha vez xa está.